Yo advertí hace tiempo ya, porque conocía bien la enfermedad, que era muy posible que en España íbamos a tener la enfermedad, porque no podíamos ser una excepción. Hubo un gran, sobre todo un gran pánico por parte das autoridades, non? A todos os gobernos centrais e autonómicos no caso de España, pois colleunos a todos fora de xogo. A naide se lle esquece daquela ministra de Sanidade, del caldito e el huesencito e non sei que. Máis que dos ministros parecían personal de circo. Aquel montón de vacas ali, aquelo xa poñía un pouco de manifesto cal era a situación e cal era o drama que se estaba vivindo dentro das propias explotacións, non? Ese día incluso me deu a min algo, sei que me perdí no conocemento. Moralmente vinme abaixo, é dicir, pensei que xa estaba aí a cousa. Tuve a mala suerte de que un rapaz no colegio lle enseñou o periódico e lle dixo o crío que eu iba a morrer. Fue el médico que nos llamó a casa y nos mandó ir por allí y nos dio la noticia de que mi madre estaba contaminada por el mal de las vacas locas. A min desde aquel momento quedoume unha imaxe con moito menos respeto aos gobernantes. A imaxe dun prado onde pacen as vacas é unha das máis habituais do rural galego. Sen embargo, dende finais do ano 2000, esta imaxe representou unha ameaza que afectaba os animais e as persoas. Unha estrana enfermidade invadía o noso país, a encefalopatía esponxiforme bovina, máis coñecida como o mal das vacas tolas. Hoxe abrimos a caixa negra daquela crise para resolver as preguntas que quedaron sin resposta. Estas imaxes deron a volta ao mundo. Unha enfermidade nova que aparecera no Reino Unido invadía agora Galicia. Chegaba ao noso país o mal das vacas tolas, no medio do desconcerto dos gandeiros e o medo dos consumidores. Estaban en perigo os seres humanos? Que supoñía para as persoas? A orixe desta enfermidade sitúase a principio dos anos 80 no Reino Unido. As vacas, que foran alimentadas con restos de ovellas enfermas, comezan a desenvolver a encefalopatía esponxiforme bovina. Para cando se detecta e se toman as primeiras medidas, xa pasaran algúns anos. Mentres, a carne desas reses inclúese na cadea alimentaria dos humanos, que corren grave risco de contaminarse tamén. Desde o ano 85 hai un problema de alimentación do gando en Inglaterra. A partir do ano 90 empezan a aparecer casos que se parecían ao Creutzfeldt-Jakob clásico, pero que diferían en unha serie de cousas chamativas. Para contraer a nova variante de Creutzfeldt-Jakob fan falta tres condicións. Primeiro, ter a debilidade xenómica correspondente. Sin ela é altamente improbable que non nos contaminemos. Segundo, que haya contacto con prións. Os prións son unhas partículas proteicas que se codifican en un xen que está no noso xenoma, pero que cando muta, ese xen que para o cerebro é fundamental para manter a supervivencia das neuronas e para manter un bo funcionamento cerebral, cando muta transfórmase e convírtese en un axente tóxico. E terceiro, que ese consumo de prións dure moito tempo, ou sexa suficientemente longo no tempo, para que se acumulen no noso organismo, acaben colonizando o noso tecido nervioso e xeneren esa encefalopatía esponxiforme. Pero non só é perigosa a ingesta de carne. Co paso do tempo, as autoridades decátanse do risco de contagio de humano a humano a través do sangue. Algúns países chegan a paralizar temporalmente as doacións de sangue. Sen embargo, o pulmonate, un radiofármaco elaborado coas plaquetas dun paciente que máis tarde desenvolvería a enfermedade de Creutzfeldt-Jakob, escapa aos controis e distribúese. Gran parte chega a Galicia, unha das zonas máis afectadas xa en casos de vacas tolas. Todo comezou nun lugar como este,
nunha explotación gandeira familiar de Carballedo, en Lugo. No mes de novembro do ano 2000 confirmouse o primeiro caso de vaca tola en todo o Estado. A día de hoxe, anos despois, os seus propietarios aínda seguen sen querer falar cos medios de comunicación. Disparáronse todas as alarmas. Galicia, un país con máis dun millón de vacas, tiña que facer fronte a unha nova crise. Estiveron á altura as autoridades e gobernos? Estábamos preparados para afrontar esta crise? Os afectados sentíronse protexidos? 9 anos despois, podemos estar tranquilos co que comemos? O mal das vacas tolas viña afectando as reses británicas desde os anos 80. É posible que en Galicia, cunha das cabanas bovinas máis grandes do Estado, non se estivesen preparando medidas para unha posible crise? Puido coller a alguén por sorpresa? Foi unha crónica dunha morte anunciada, non? Todos estábamos xa esperando que no Estado pues, se dese un caso de vacas tolas. Porque xa estaban dándose en Inglaterra, todos sabíamos xa que había tráfico de gando cara a Galicia. Bueno, o que non esperábamos é que nos tocase, como sempre, as cousas malas nos tocan aquí en Lugo, ademais, sempre, non? Pensábamos que podía encarcar parte do Estado e xusto nos cae aquí en Lugo. Non foi unha sorpresa porque nós viñamos traballando xa a nivel europeo dentro da Coordenadora Labrega Europea e era un tema que nos preocupaba moitísimo. Sabíamos que antes ou despois o problema íamolo ter exactamente igual que no resto, porque a consecuencia eran as fariñas de carne que no seu día estuveran autorizadas polos gobernos e que as multinacionais estaban metendo nos alimentos dos animais. Non colleu por sorpresa a Consellería, sabíamos que tarde ou cedo poderían salir, e claro, os que primeiro iban chamar a atención pública iban ser os primeiros casos que saíran en España. Despois saíron casos prácticamente en todas as comunidades e xa a opinión pública ni siquiera se fixo eco deles. A prova é que non estaba de sorpresa que todos os veterinarios, digamos, das zonas das oficinas agrarias comarcales tiñan o protocolo de actuación. As autoridades parecían coñecer os riscos, pero coñecíanos tamén os gandeiros? Naqueles meses estaba despegando a marca ternera gallega e todos afanábanse por cumprir escrupulosamente as normas sanitarias. Como podía ser que de súpeto aparecese esta enfermidade? A comida desas vacas de restos de ovellas e de outros bichos que tiñan o prión contaminado produxo unha mutación no prión desas vacas. Eses prións colonizaron diferentes texidos das vacas, especialmente o texido nervoso, a nivel de sistema nervioso, a nivel de glándulas e médula espiñal, e quen comía esas vísceras ou quen comía ese texido durante un tempo prolongado iba acumulando prións. Era algo novo, non tiña información ninguna, entón quedeime un pouco, non sei, así... Quizáis algo asustado, pensando que ao mellor algún día me podería tocar tamén a min, pero non mo acababa de creer. Sempre pensas, pois, que vamos, que eso non che vai tocar a ti, que dices, que menos pensas, dices, bueno, eso pasa por aí, pero bueno, non crees que che vai a pasar. A situación, lonxe de solucionarse, cada vez agrávase máis, mentres o goberno central evita falar de epidemia. Tampouco era unha epidemia, no sentido de que era como non se parecía, por exemplo, ao que puido ser a gripe aviar ou a peste porcina que se transmite incluso a través do aire ou a lingua azul que mismamente en este momento pois está en boga. Era outra cousa totalmente diferente. Houbo probablemente moitos erros de comunicación. Está claro de que España era dos últimos países da Unión Europea en que se detectaran casos. Como digo, casos habíaos desde había moitísimos anos. Unha cousa é a epizootia, é dicir, a enfermedade dos animais, e outra cousa é a epidemia, que é a enfermedade nos humanos. Afortunadamente en Galicia non tivemos ningún caso, hasta o momento non apareceu ningún caso de enfermedade humana por esta causa. Hubo un primer debate en el cual se discutía si el número de los casos que aparecían constituyen una epidemia o no. Realmente ahora, contemplado desde la perspectiva actual, pues hombre, 750 casos han sido bastantes casos. Hubo un gran
Sobre todo un gran pánico por parte das autoridades, non sabía moi ben como xestionar todo isto, sobre todo a lo que se preocupaba moito era como xestionarlo informativamente. Penso tanto unha preocupación, digamos, política como unha preocupación pois sanitaria lóxica tamén, non? De non saber moi ben de non saber ben que facer con todo este mare magnum que se lles vía. Entón, eles intentaron primeiro sacarlle importancia ás cousas, moita, non? E intentaron sempre transmitir que eran feitos aillados, non? Hubo unha consigna a nivel de Unión Europea de que non se levantara unha alarma social, o cal me parece ben, pero unha cousa é non levantar alarma social e outra cousa é ignorar a realidade. Se lle dice a verdade a xente e entendio. Eu penso que é peor dicir a verdade a medias e despois ila contando máis tarde, pouco e pouco. Porque logo fai desconfiar e non se sabe cal é a verdade concreta. O goberno central, intuindo que se aveciña unha grave alarma social, trata de calmar os ánimos decidindo que os ministros de Sanidade e Agricultura se enfronten á opinión pública. Sen embargo, as súas actuacións foron duramente criticadas. Se está estudiando la posibilidad de prohibirlos también. Insisto, los huesos de la médula, los huesos que acompañan a la médula, la columna vertebral. Que a carne se podía consumir, nós polo menos tiñámoslo claro, non facía falta que eles non lo dixeran. O que facía falta era que nos deran outras explicacións que se pedían e que nadie nos daba. Entonces, que, non sei, ver a Arias Cañete máis a Celia Villalobos dábanos risa. A mí, polo menos, dábame risa. Máis que dous ministros parecían personal de circo. Erros de comunicación houbo moitos e moi variados. A naide se lle esquece daquela ministra de Sanidade, del caldito e el huesecito e non sei que. Eu penso que hubo unha neglixencia política por culpa das autoridades da Unión e por presión do goberno inglés que non quixeron reconocer no seu momento o que en realidade estaba pasando. Daba a impresión de que estarían investigando, pero que non se sabía aínda, era algo desconocido e non se sabían as consecuencias e tampouco se sabía nin que facer tampouco, non? Non sempre os políticos saben tampouco exactamente como é unha enfermedade. Se está estudiando e facendo o que se pode, pero vamos, que tampouco se sabe con certeza a solución dos problemas. Entonces, a veces hai que ir un pouco sin saber ben o camiño adecuado. O que recordo de todo eso era a desesperación dos responsables de Ternera Gallega, que é unha marca que nese momento estaba intentando despegar no conxunto do mercado estatal, e recordo a súa desesperación porque o que lles pedían eles as autoridades, o ministro de Sanidade en concreto, os ministros de Sanidade, é que desen unhas pautas claras á poboación sobre o que podían comer e o que non. Non se falou de epidemia porque había un problema económico. O problema económico era o consumo de carne, e penso que se adoptou unha actitude de silencio absoluto por parte de todo o arco parlamentario e todos os partidos políticos en Galicia e tamén a nivel estatal. No medio da crise, os gandeiros empezan a entender que o que máis lles afecta é a mala comunicación que se lle está dando ao problema. A continua repetición das imaxes das vacas enfermas, que moitas veces nin siquiera eran galegas, fai que os consumidores deixen de comprar carne. Mellor daquela crise, eu se teño que resolver retomar imágenes, quedame unha imaxe que, como todas as persoas ligadas ao campo que lle queremos aos animales, nos resulta difícil de reter na memoria, que eran aquelas imágenes nos telediarios das vacas con temblores. Quedame a imaxe dos telediarios de centos de vacas con moscas á hora do mediodía en Ourense e dos enterramentos de Mesía. Quédanme a imaxe de familias negándose a que se lle mataran todos os animales. Estas imágenes, pois, eu creo que é dos que nos quedan despois de moito tempo, e eu creo que as que peor levan os gandeiros porque se viron acusados casi penalmente de ser os responsables de intentar envenenar ao consumidor.
o que me resulta máis desagradable como médico e como cidadán é a política de marxinación e criminalización da xente que estaba a risco. Ninguén ten culpa de comer carne. Nos usábamos un pienso do Tega, que se facía en Coruña, que, por certo, outro caso que houbera tamén procedía desa fábrica. Si se sabía que as fariñas animales non podían ir ao pienso, aí España non deberan seguir usando cando se detectou en Inglaterra que era procedente das fariñas animales, o problema. Eu dáballe o mellor ás miñas vacas, como todo gandeiro, que despois que eles lle metan unha cousa por medio, eso que non ten que investigar son eses señores que están no gobierno. Home, por que se usaban esas fariñas cárnicas? Posiblemente para abaratar costes. Igual nadie era consciente do riesgo que eso podía supoñer. Eu creo que aí é onde teñen que actuar os políticos. A todos os gobernos centrais e autonómicos no caso de España, pois collennos a todos fora de xogo, pero sobre todo collennos fora de xogo porque non estaban creados os mecanismos, nin as administracións tiñan as infraestructuras necesarias para acometer unha situación crítica do gando, sobre todo partindo das normas da Unión Europea. No medio do vendaval informativo das vacas tolas, o consumo de carne baixou de xeito preocupante. E ainda por riba, os gandeiros vían como por unha vaca enferma se lle sacrificaban todas. Un drama do que non se falou en profundidade no seu tempo. Como o viviron os gandeiros? Un fotógrafo máis eu envianos ali a este sitio de Carballedo, que está por lo sur da provincia de Lugo. Eu acordo ese día como un día moi triste, un día de moita choiva, un día moi mouro, moi oscuro, o ceo estaba moi mouro. Entramos, entón, foi cando nos atopamos con todo este gran circo mediático que sempre montamos os periodistas e as cámaras. É un home moi perplexo, non? O propietario moi perplexo, non sabe moi ben como enfrentarse a todo aquilo que estaba ali, non? Moralmente, vinme abaixo. É dicir, pensei que xa estaba aí a cousa. Custoume varios días asumir que a mí me había pasado aquilo. Unha explotación gandeira aquí, ao nivel, por exemplo, que temos nós, así pequena, é sentimental. Quizás os pais, pois, é os que máis les afecta, eses son os que máis sufriron o baleiro, porque son animales que foron criando, pois, con moito mimo, de máis e fillas, que tes unha historia toda de 30 ou 40 anos dun ganado que tes controlado, naciu dunha, tes outra, criada de máis e fillo. A eles sí lles afecta máis. E aquí aparecen os señores e me dicen: Inés, que che saleu unha vaca tola. Digo, que? Dice que che saleu... Eu que estaba xa cas ideas postas noutras granjas, ese día incluso me deu a mí un algo, sei que me perdí no conocimento. Parecía que nós éramos os grandes culpables, cando ao final as explotacións éramos víctimas dunhos señores que tomaban decisións políticas, léase gobernos, léase Comisión Europea no seu día, e dunhas empresas que estaban facendo negocio, non? Me dixeron que tiña inmobilizado, o sea, que estaba inmobilizado, que non podía nin comprar, nin vender, nin facer nada, ningunha transacción, non? Me colleron as vacas, as que eles tiñan marcadas, e mas levaron sin estar eu delante. Cando cheguei, xa a miña cuadra estaba limpa de vacas. E cando deso, me dixo o meu rapaz, dice: mamá, a paloma vaiche mitad da cría fora, colgando no camión e mitad da cría fora. Eso non é bienestar dos animales? Eso non doi tamén? Logo estaba todo ese drama familiar que vivía a xente, non? Pero para nós quedou un segundo plano porque había unha prioridade informativa que era contar o que estaba acontecendo e o xeito no que a xente iba a afectarlles, non? En toda esta situación, nin a opinión pública, nin nós fomos capaces de que se puñera o foco no drama das familias que, injustamente acusadas, viron como se lles iba ao garete o seu medio de vida. E iso nunca se compensou
nin no social, nin no mediático, nin no económico. Unha sensación de haber fracasado na vida, é dicir, que de estar hundido, de saber que non... Que pasará coa miña vida a partir de aí. Pero foi tan grave este drama realmente? Tendo en conta que Galicia estaba a prepararse para unhas eleccións autonómicas, ata que punto se utilizou este problema políticamente? Eu incluso, antes de deixar a consellería, paguei as primeiras indemnizacións por isto, co cual as persoas, ademais de facerlle o vacío sanitario, se pagaban as perdas que podían ter, o sea que drama económico non houbo absolutamente ningún. As que eu comprei eran máis caras que as que a mí me pagaron, donde eu xa as tiña valoradas as miñas en máis cartos, e as que eu comprei foron máis caras e tuve que poñer ainda do bolsillo. Chegou a indemnización, pero faltou o que eu deixei de producir. E despois de 6 anos estou volvendo un pouquiño á normalidade. Casi foron 6 anos para volver a recompoñer todo. Aquí está o que poderíamos chamar a zona cero da crise das vacas tolas, Mesía. Nesta antiga mina, hai 9 anos, foron soterradas unhas 300 vacas que ou ben morreron ou ben foron sacrificadas no momento. Pero por que chegaron ata aquí? Por que as soterraron de noite e as agachadas? Que é o que tiñan que ocultar? E, sobre todo, como foi a reacción dos veciños? Con nocturnidade se trasladan camións de animales almacenados para utilizar unha fosa dunhas minas que había abandonadas en Mesía. Fosas que non se impermeabilizan, que permiten que haxa drenajes de flujos hacia un río cercano, que é onde está a toma de auga de abastecemento dun colexio público. Por lo tanto, a reacción inmediata dos veciños cando se enteran é frenar o que se podan seguir depositando ali animales e exixir que se saquen dali. O descubrimento das vacas facía tempo que se oían rumores por parte de algúns gandeiros de que non todas as vacas se estaban destruindo en Sugasa. Efectivamente, había 2 montañas de vacas grandes, todas podridas, estaban enterrando nelas. Non pararon a actividade, nos dixémoslle entonces que se non paraban eles, pois que íbamos para os veciños, porque non víamos isto moi mal aquí, o que estaba facendo con estas vacas sin saber de onde viñan, aquí na nosa parroquia, entradas desta maneira. O sentimento máis forte foi, sin duda alguna, a indignación. A indignación polo engaño no que nos estábamos vendo, polas mentiras que nos estaban contando, pola presión a que nos vimos sometidos para tapar todo isto. Aquel montón de vacas ali, aquelo xa poñía un pouco de manifesto cal era a situación e cal era o drama que se estaba vivindo dentro das propias explotacións, non? E por outro lado, pois ver como, bueno, pois sin ningún control, sin absolutamente nada, se tiraban ali as vacas sin saber o que, bueno, pois as consecuencias que eso podía ter, non? A elección de Mesía para soterrar as vacas que ian morrendo ou eran sacrificadas foi unha das máis delicadas da Xunta naqueles momentos. Anos despois, consideran que foi un erro. A forma en que se fixo ese soterramento, iso foi para min o erro que foi o que levou consigo, pois, dixéramos, acrecentar, o sobredimensionar, o crear esa alarma que realmente, bueno, pois levou a que el tuvera que dimitir, non? Tampouco era cuestión de ir facendo concellos para preguntarlle aos veciños que lle parecía ou non lle parecía, senón, bueno, pois simplemente era unha cousa que día que pasara eran 300 ou 400 ou 500 cadáveres máis de vacas que se podían acumular. Había que tomar decisións rápidas. Galicia quiso de algún xeito cumprir esa normativa de que os enterramentos non foran por explotación, sino que realmente se recolleran todas as reses e se depositaran en un enterramento colectivo conxunto, pero claro, non existía esa infraestructura, non? E, por tanto, se fixo o que se pudo. Non se tomaron medidas cando as había que tomar e despois, claro, xustifícase todo isto dicindo que algo había que facer. Claro que había que facer, había que tomar medidas ao principio, non tarde mal e arrastro como se fixo.
Cando chega a noite vella, os veciños e a Garda Civil que os vixiaba deciden ir cear coas súas familias. Nese intre, sucede o que ninguén agardaba. Sen ningún aviso, os operarios, escoltados pola Policía Autonómica, cumpren hasta llantes ordes da Xunta. É o momento de maior indignación. A Garda Civil garantízanos que aí non se van a seguir enterrando vacas, que eso que van a custodiar eles, que van a vigilar eles, e que nos podemos ir para as nosas casas. Pues, volvemos a confiar na palabra de alguén que nos debía dar esa garantía, e vámonos para as casas. Coincidía a fecha coa noite vella, e marchamos daqui para as casas para cear todo o mundo. E sobre da unha da mañán alertounos o ruido de maquinaria e as luces, efectivamente. Habíannos convencido de que foramos para a casa para acabar de enterrar as vacas e intentar tapar todo. Veu a Policía Autonómica e con luces de noite acabaron de tapar as vacas que estaban á vista, que eran que chamaban a atención muchísimo. Pero houve algo que non poideron tapar e que non poideron impedir que saliran nas imaxes de televisión. Os regueiros de sangre correndo cara ao río, os vermes pola pista e o mal olor que ali se respiraba todos os días. Iso foi unha das chispas que máis enfadou ao vecindario, aos gandeiros da zona. Vían de unha maneira sorprendente como eles se lles privaba de enterrar as vacas que morrían, como se lles cobraba por unha retirada de vacas sin que nadie se explicara a onde iban esas vacas, e de repente que aparezcan máis de 300 enterradas ao lado da tua casa. Claro, como te vas a sentir? A min parecíame unha auténtica tomadura de pelo. Sacar unha lei a prohibir de que o propio gandeiro poida enterrar os seus animales na súa finca da súa explotación e logo despois que aparezan enterrados aí en calquera sitio e onde hai filtracións de auga, que pode haber contaminacións, pois a mí me parece unha auténtica barbaridade. Polo que a mí me informaban, estaba bastante aillada do que eran os núcleos de población, co cual, bueno, pois o que había era que tomar as decisións o máis sensatas que fora posible naquele momento e executalo canto antes. Moitos veciños preguntábanse, e aínda o fan agora, como se tomou a decisión de enterrar as vacas en Mesía. Nunha xuntanza das Consellerías de Sanidade, Agricultura e Medio Ambiente, tratábase de buscar saída ás vacas que morrían, dado que a única incineradora de Galicia estaba danada. Castor Gago sufría as consecuencias físicas provocadas polo estrés e tivo que ausentarse. Ese foi o momento clave. Xa levaba uns cuantos días con, bueno, probablemente como efecto da tensión, con hemorraxias internas. Notaba que estaba sangrando e José María veu comigo ao Hospital Central e cando voltamos José María e eu, pois o director xeral de Gandeiría, Antonio Crespo, me comentou: mira, Medio Ambiente xa localizou unha mina que é moi arcillosa, co cual non hai posibilidades de permeabilidade porque a arcilla tal, co cual plantexades o presidente. E como tal se iniciaron os enterramentos porque é que non había outra alternativa. Foi a decisión acertada? Pois, coa perspectiva ao tempo, non foi acertada. Debeu facerse o que fixeron as demais comunidades autónomas, seguir tolerando o soterramento individual na explotación? Quizás sí, hasta que se tivesen os instrumentos ou as fórmulas ou as pezas necesarias para despois tomar a decisión. Nunca foron culpables os que mandaron enterrar as vacas. Non, e co paso do tempo viuse. A eles non lles pasou nada, home, a nós tampouco. máis que incomprensión de algunha xente. Pero en ese momento sí que daba a impresión de que nós éramos os culpables. Se houbéramos calado, non houbera pasado nada, nadie se houbera enterado. Dixo o señor Fraga, en unha entrevista a un periódico naquelas fechas, que a culpa era dos veciños de Mesía que habían visto algo que non tiñan que haber visto. Eu creo que eso xa explica moito. Para min, personalmente, foi unha experiencia dura a nivel social, falando dura, porque decepcionoume muchísimo. Eu tiña outro concepto, claro, non coñecía, parece ser que non coñecía eu o que hai que coñecer, desgraciadamente, na sociedade. Eu non coñecía
vamos, que uns políticos, que uns gobernantes poderían facer as cousas de tal forma. E quererlle tapar os ollos aos seus cidadáns dunha forma tan, non sei como decirlo, tan chamativa, tan escandalosa, vamos. Eso produceunos unha impotencia grande e un cabreo grande. A min desde aquel momento quedoume unha imaxe con moito menos respeto aos gobernantes. A de Mesía, a finais de 2000, foi a crise máis grave do conflito das vacas tolas e a peor xestionada politicamente. Provocou a caída de Castor Gago, unha demisión que no seu momento foi interpretada como un cese fulminante ordenado por Manuel Fraga. Non era moi difícil intuir de que estábamos en período preelectoral e que se podía utilizar políticamente. Co cual lle dixen, ten vostede a miña dimisión a súa disposición e creo que ademais que pode ser unha medida acertada. Me volveu chamar e me dixo, sabe vostede que presentou o PSOE unha moción de censura contra ele e tal. E dixe, mire, presidente, mañá ten vostede os titulares dos periódicos na man. Ou o PSOE presenta unha moción de censura contra Fraga ou dimito o conselleiro de Agricultura. Vostede decide. Foi aceitada a petición de relevo do conselleiro de Agricultura e foi nomeado o conselleiro Tidguedes. Manuel Fraga, convencido de que precisa alguén expeditivo e cun perfil máis político para resolver o problema de opinión pública, chama a Diz Guedes como substituto de Gago. O encargo de asumir esa responsabilidade foi evidentemente cunha chamada a unha xuntanza co presidente da Xunta, o Manuel Fraga, donde me dixo que efectivamente Galicia estaba, o sector agrogandeiro estaba sufrindo unha crise seria. Aceptei esa responsabilidade, evidentemente con muitísima preocupación, porque partía de unha crisis moi seria, moi grave, desde o punto de vista do que afectaba ao propio sector, e ao mesmo tempo unha alarma social na opinión pública. Por tanto, era unha situación moi delicada, e así mesmo partía de unha ignorancia, de todo o que rodeaba toda esa crise e o contido profundo da mesma crise. Probablemente lle deu unha mellor comunicación, a forma a hora de disolver aquela alarma social que había, e por outra banda, quizáis, xa foi o cambio, xa foi un pasar páxina. Nun primeiro momento, Guedes reúnese con todos os implicados na crise e escoita as súas propostas. Pero a súa xestión viría marcada polo sacrificio masivo das reses, estiveran enfermas ou non. Eu dediquei uns días para escoitar e ler, sobre todo escoitar, para facer un diagnóstico. Unha vez que eu, máis ou menos, me fixen con o guión da película, a partir de aí empecé a dirixir a película, non? Cambia a consellería, chega a Diz Guedes, maximiza o asunto, non? É dicir, decidiron que todas as explotacións con algunha vaca tola teñen que sacrificar todas, non? Era o gran drama, non? Todo o medio de existencia dunha familia teñan que sacrificalo, cando logo co tempo se decidiu que non había por que facelo, non? Que controlar as vacas, é dicir, que non se transmitían dunas a outras, se transmitían polo penso, non? Entón, controlar que non estiveran contaminadas estaba solucionando o problema, non? Se hai uns señores que entenden de enfermedades, eses señores que os poñan a investigar esas enfermedades, esa carne que non se consuma, pero que non fagan o que fixeron con nós, matarnos as vacas. A política que seguiron foi a política de exterminación, non a política de análisis, de atención medida, coidada, ponderada da situación de moitos gandeiros. Non hai ningunha razón técnica que diga que unha vaca contagia a outra por convivir con ela. Sin embargo, se fixo é unha nova mostra cada galería, pero tirando pólvora cos cartos dos gandeiros, non cos cartos do propio goberno. Mire, eu creo que a pancarta que dos anos que levo en sindicalismo que máis me quedou gravada das centos que levamos a todas as manifestacións é unha que levou Álvaro, un fillo dun gandeiro de Lalín, de Román,
que poñía a cartel, porque un político estea tolo, hai que matalos a todos. Se están enfermos, vexo moi ben, pero se non están enfermos, os meus animales son como os demais. Na fecha que estamos hoxe, gracias a Dios, non me saliu ninguna máis, nin becerros, nin vacas, que me poden salir, pero que miren, pero que non fagan iso que fixeron, que aquilo foi un destrago. Cada animal que iba ao matadeiro, pois se lle facía a proba da enfermedade. Entón, pois era innecesario, a cadea alimentaria estaba xa controlada, era innecesario facer unha matanza indiscriminada do resto dos animais simplemente en prevención. Os análisis posteriores ao sacrificio deron como resultado que eses animais estaban ben. Unha das medidas máis criticadas de Díaz Guedes foi o personalismo co que entregaba as indemnizacións aos gandeiros. Os sindicatos agrarios acusárono de comprar o silencio dos afectados. O novo conselleiro, cando foi á granxa a indemnizar aquel gandeiro que perdera toda a granxa cas crisis, se cadra quería dar garantías aos gandeiros. Se un gandeiro lle morre toda a granxa e se queda sin granxa e sin indemnización, o normal é que outros gandeiros da lao oculten si tuveran vacas enfermas. Todas as explotacións no meu tempo que foron sacrificadas ao 100%, todas elas percibiron a indemnización correspondente pactada e aceptada por ambas partes e ao mesmo tempo todas reiniciaron a súa actividade. Se eu estou afectada por unha situación e teño dereito a unha axuda, non me ten que vender ninguén porque teño dereito a ela, non? Eso o primeiro. E o segundo, que se o diñeiro recibo na conta do banco non fai falta que ninguén me vai a dar personalmente. Creou unha certa sensación nos gandeiros de algún xeito condicionarlles que iban ter axudas, pero se os sacaban do debate mediático e, polo tanto, de algún xeito era unha forma indirecta de insinuar silencios a cambio de xestionar a axuda, e desde logo logrou que por esa vía manu militare desaparecera da opinión. Chega un momento que eles se creen os portadores da verdad e os portadores das solucións, e ademais ainda por riba queren mandar, queren decidir. E claro, ese non é un papel dun sindicato. O papel dun sindicato pode facer propostas ou pode facer críticas, pero o que non pode pretender un sindicato é decidir, porque para iso está o goberno. Que as vacas tolas constituían xa unha crise era innegable, pero que acontecía co posible contaxio ás persoas? A cadea alimentaria semellaba controlada, pero había outros medios de contaxio? Aquí, no Centro Oncolóxico Regional da Coruña, e ao igual que no resto de hospitais de Galicia, utilizouse un radiofármaco contaminado co sangue dun paciente que desenvolvera o mal das vacas tolas. Chegaba a hora dos humanos. As autoridades políticas teñan agora que enfrontarse a un problema máis perigoso aínda, que a enfermidade se transmitise a humanos, e insistiron no risco case cero de contaxio. Opinaban o mesmo os expertos? Yo advertí hace tiempo ya, porque conocía bien la enfermedad, que era muy posible que en España íbamos a tener una enfermedad, porque no podíamos ser una excepción. Y yo mismo fue el que recomendé a las autoridades la conveniencia de poner un plan de vigilancia que tuviera un mínimo rigor y que permitiera detectar los posibles casos que pudiera haber en España, que yo estaba convencido que con toda probabilidad tenía que haberlos porque no podíamos ser una excepción. Eu creo que foi un acerto non relacionar a enfermedade das vacas tolas con a posible enfermedade de seres humanos. Realmente está aínda por analizar ese número reducidos que se diagnosticaron en seres humanos en Europa. Comparado co Reino Unido, isto foi absolutamente mínimo en relación cos máis de 200 casos que tuveron no Reino Unido, os máis de 30 casos que tuveron en Francia, etc. Aquí en España, volvo a insistir, neste momento levamos 5 casos e ningún en Galicia. A pesar de non estar recoñecidos oficialmente, hai en Galicia máis de 400 afectados polo pulmonate, un radiofármaco elaborado en parte con compoñentes do sangue humano. En 1997, o laboratorio que o fabricou detecta que unha das mostras de sangue utilizadas na súa elaboración pertence a un paciente que desenvolve a enfermidade de Creutzfeldt-Jakob e manda eliminar do mercado os lotes contaminados. Pero é demasiado tarde. Moitas persoas xa foron tratadas con el.
nos seguimos, fixemos un estudio, que creo que tamén foi a única comunidade autónoma que fixo o estudio un por un de todas as persoas que recibiron este fármaco, pensando, ademais, que a posibilidade remotísima de que produxera a enfermedade, e a verdade é que non se detectou ningún tipo de problema. Eu tuvera un infarto en julio, e bueno, como non iba ben, non melloraba, mandáronme a Meixoeiro, ao Hospital Meixoeiro en Vigo, a facer unha gamografía pulmonar. Entonces, para facerme esa gamografía, administrouseme ese contraste. Ese contraste estaba feito co Amerscan Pulmonate 2, o famoso fármaco das vacas locas. O que me dixeron en ese momento era que tiña 5 ou 6 anos de vida, como moito, que o sentía moito, e bueno, así sin máis, o sea, ni máis explicacións. Moitos profesionais exiximos de que houbera equipos de apoio psicolóxico para atender este tipo de casos e así, ao final, tras presión da poboación, se conseguiu este seguimento. Pero Trinidad é unha das primeiras afectadas e ten que encarar a tarefa de contarlle aos seus fillos o que lle pasa sen ningunha clase de axuda psicolóxica. Eu ese día non fon capaz de ir a casa. Cheguei de madrugada e bueno, a mañán marcháronse po colegio porque ela estaba no instituto e aí levei no colegio porque xa digo que tiña 7 anos e bueno, a él non fon capaz de decirlo, a ela comenteillo, dixenllo que había ocurrido, pero a él non fon capaz. Entonces tuve a mala suerte de que un rapaz no colegio lle enseñou o periódico e lle dixo o crío que eu iba a morrer. Eso foi un trauma para él, tuvo que estar en tratamiento, asimilou uno moi mal. Entonces, bueno, pois, ela tamén non levou moi mal, lógicamente, porque é moi duro que che digan eso, non? Eu, ademais, contei as cousas a ela como me habían dito, pero, bueno, él levou uno peor, porque él vive pendiente se me ocurre calquer cousa, eu sufro desmayos, así que non saben por o que é. Entonces, él preocúpase moito, claro. Sempre está esa espada de Damocles aí na cabeza. Eu, por norma, non teño confianza ningunha en quen, sendo político, nega responsabilidades. O político ten a obligación de afrontar a realidade, e porque non hai evidencias, non hai por que negalo. A verdade é que houbo xente interesada pois en tratar de magnificar o problema e tratar de decirle a xente que estaba nun risco tremendo, cando eso non era certo. A conciencia personal de cada un pois debera pesar, sobre todo cando un é médico, ademais de que sexa conselleiro. A presión aos afectados chegou ata o punto de recibir ameazas. Isto, unido á vergoña que lles produce declararse contaminados polo mal das vacas tolas, fai das súas vidas un calvario. O medo a que informar a xente cree pánico, eu penso que é un pouco de tomar a xente por parva. Hubo unha política de silenciamento que eu penso que non é noble, nin é xusta, nin necesaria por parte das autoridades. A xente é suficientemente inteligente para que lles expliques as cousas con naturalidade, con espontaneidade, para que as entendan sin necesidade de xenerar unha alarma social. Ese ultraproteccionismo político que se fixo do momento bloqueou en moitas ocasións que se dera o tratamento adecuado á xente desde o punto de vista humán, desde o punto de vista diagnóstico, desde o punto de vista terapéutico, e incluso que se criminalizara ou marginalizara a xente que en un momento determinado padeceu a doenza. A xente chegou un momento que tiña medo, non quería dar a cara, houbo xente que tuvo amenaza no seu traballo si sacaban este tema a luz. Entonces, bueno, o doutor que foi unha gran persona, nos axudou moitísimo, sufre moitas amenazas tamén. Foi un acoso psicosocial, mediático tremendo, non? Eu mismo sufrí un ataque directo
da administración durante 24 horas nos medios de comunicación considerando que estaba tolo, o sea, que non era científico que decía. O Dr. Carlos Peñeiro de Ferrol foi unha das persoas que estuvo tratando de decirlle a xente pois, que era moi peligroso e gran parte do problema que se creou de psicosis se debe á actuación deste señor. O ciudadano debe informarse, a veces é comprensible que nos informe de todo, pero hai que facelo responsable, corresponsable, porque depende tamén del salir ben dunha crisis deste tipo, depende tamén do ciudadano a pé, non só do cargo público. A polémica do radiofármaco pulmonate chega ata os nosos días. Segue sen aclararse cal foi o perigo real que supuxo para os pacientes tratados con este marcador. Ata tal punto é así que aínda a día de hoxe, pasados xa varios anos, moitos dos afectados néganse a saír á luz pública por presións, por medo ou simplemente por vergoña. Un dos exemplos máis dramáticos dos afectados polo pulmonate é o de Josefina da Riba, unha muller que pasou os seus últimos anos de vida coa sospeita de estar enferma da variante humana de Creutzfeldt-Jakob. A súa filla non permitiu ser gravada coas nosas cámaras, pero viviu en carne propia a comunicación da noticia e o trato recibido pola súa nai. Fue el médico que nos llamó a casa y nos mandó ir por allí y nos dio la noticia de que mi madre estaba contaminada por el mal de las vacas locas. Y nos lo dijo así directamente y nos dio un escrito donde sí lo pone y lo certifica. Esta xente non representa un elemento de contaminación infecciosa grave nin mortal para ninguén, como pode ser o SIDA ou como pode ser unha hepatitis C ou outras enfermedades víricas infecciosas que afectan a nosa sociedade. El trato que le daban era, pero es que horrible, porque a ver, si mi madre está enferma, pero no contaminaba, es decir, por tocarla, besarla, acariciarla, lavarla, pues mi madre no te iba a contaminar ni te iba a pasar ninguna enfermedad. Parecía que tiñan a alguén con unha enfermedade terrible na casa que iba a contaminar a todo o pobo. Por lo menos, se hai máis gente afectada, que nos unamos todos e que hagamos algo para luchar por o nuestro. Despois dun ano de sufrimento, os familiares deciden non facer a autopsia. O enigma nunca será resolto. O que podría despexar definitivamente si era ou non era, a enfermedade era a autopsia. No último momento é comprensible pola conciencia que hai en Galicia, o medo a autopsia, a familia se dividiu, son moitos fillos, e decidiron por maioría rechazar a autopsia, enterrar a Josefina e deixala en paz. Yo era la primera en decir que sí. Le hicieron la autopsia y hicieron lo que hiciera falta. Más que nada, a ver, para que otras personas que están afectadas que estuvieran tranquilas y que hubiera algún resultado para que la enfermedad no les fuera más avanzada. Pero a ver, pero hubo hermanos en que no quisieron. Entonces, para no tener problemas con ellos, pues no se llevó a cabo. Cada vez vivimos máis alarmas relacionadas ca nosa alimentación. Dende o mal das vacas tolas, os consumidores vivimos non poucos perigos. Podemos confiar no que comemos? Voltaremos a pagar as consecuencias das estrategias das multinacionais do sector da alimentación?